Bueno, pois eu creo que, en síntesis, o balance deste período de sesións é positivo. Creo que o Goberno pois foi quen de centrar a actividade política en este Parlamento e, polo tanto, este Parlamento veu non só iniciativas, sino acordos, acordos importantes sobre o que é a planificación territorial de Galicia, con aprobacións con ampla maioría do que é unha reforma da lei do solo, co que é un acordo importante na plan de ordenación do litoral ou ben nas directrices do territorio, e por outra parte este Parlamento foi quen ni máis ni menos de chegar a acordos importantes no que debe ser a tramitación do plan estratégico que vai a continuar cas importantes medidas que a Xunta de Galicia ten tomado para solucionar e intentar aplacar a crisis que políticas como a do señor Rodríguez Zapatero pois incrementan sempre que un goberno non sea o serio que é o goberno galego, non? Bueno, eu creo que a gran diferencia en estos momentos que ten o Parlamento co que tuvo é que o Parlamento ten un goberno que é receptivo ás propostas deste Parlamento, un goberno que comparece habitualmente en este Parlamento, pero para dar contas dos asuntos que realmente preocupan aos galegos, non? A base de unha institución como a parlamentaria non só é a súa inmediatez, sino que a parte acerte cos problemas que preocupan á ciudadanía. En ese sentido, creo que a crisis económica, basicamente, e a ordenación do noso territorio, pois contribuíron a que aquí, en este Parlamento, se estuveran tratando os temas de verdadeiro interese para todos os galegos, non? Bueno, eu creo que son varios esos acordos, non? Empezamos prácticamente este período de sesións co que era unha aprobación da Lei de Caixas, unha aprobación na que, unha vez máis, un partido como o Partido Socialista Obrero Español pois se desvincula de acordos previos, pero que iban a permitir asentar as bases de a presencia do sistema financiero galego dentro do español con esa fusión das nosas entidades financeiras. Pero aparte deso, como decía, creo que o tema da ordenación do territorio, unha asignatura pendiente durante moitos anos, está avanzando con pasos firmes e, ademais, buscando un consenso co resto dos grupos para que sean medidas non só de presente, sino de futuro. E, aparte deso, bueno, en este período de sesións aprobáronse 5 leixes, dúas delas son por iniciativas legislativas populares, o cual, como antes tamén quería decir, este Parlamento é moito máis participativo que as demandas da sociedade e, polo tanto, é un Parlamento que se acerca moito máis a esas demandas, é un Parlamento que se ve máis próximo e a veces é un Parlamento no que a actividade incrementouse dun xeito exponencial tanto no que son a celebración de comisións como no contido das mesmas, non? Bueno, a mí me gustaría que os grupos da oposición se acercaran polas rúas de Galicia e viran cales son eses problemas, e viran si precisamente as políticas do señor Rodríguez Zapatero, as políticas socialistas de incremento da deuda, de incremento do déficit, pois beneficiaron ou perxudicaron a este país. A partir de aí, o que temos que ver como galegos é se determinadas medidas favorecen ou non ao que é a nosa comunidade. En Galicia, desde o primer momento, foi un goberno austero que rebaixou os gastos que exclusivamente non iban para servicios, un goberno que se rebaixou os sueldos desde o primer momento, e un goberno que tuvo unha política impositiva que beneficiou, por exemplo, a sectores tan importantes como o da compra de vivendas a través da rebaixa do imposto de transmisións ou ben de actividades tan importantes como as do sector do automóvil. Por contra, que temos? Pois un goberno que o que fai é todo o contrario, non? En estes momentos tuvo que tomar unhas medidas moi drásticas de que ao final os errores dese goberno o pague a ciudadanía, o paguen ademais os máis indefensos, non? Como neste caso poden ser os nosos maiores e jubilados. E aparte, por si non fora pouco, o que fai é un incremento impositivo que encarece a través da subida do IVA o que son toda a clase
pois de artículos, o que vai a contribuir a que haxa unha demanda interior menor e, en definitiva, pois que vayamos a salir máis lentamente da crisis, creando todavía moito máis paro, e iso é o que fai que o Grupo Parlamentario Popular sea sensible ao que escoita na calle e que o traiga tamén a este Parlamento para intentar que, tanto desde o Goberno galego como o Goberno do señor Rodríguez Zapatero, tome as medidas adecuadas para que non sufran os errores da política socialista os máis indefensos.